Boas, Zúñiga. Que tal, tía? Mira, tes falado coa Xina últimamente? Xa, un rollo, sí. A ver, é que quería preguntarche, ti crees que lle molestará que plaxie teatralmente, claro, unha parte do seu libro? Non, pois non pensaba citar, a verdade. Pois sí, a parte do lama con cara de porco, co mono, co puto sillón vermello, tía, de Sky, esa máquina con sons, cores, é que é boísimo. Joder, é que pareceme que citar é como facer a pelota, non? Que somos colegas, pois, vía. A ver, sí. O capítulo de Estela é que é un capítulo en branco e negro. Neorrealismo italiano mínimo, Bueno, italiano non, pero é que é un capítulo de pura imaxe, alucinei, é impresionante. Absolutamente. Todas queremos ser Estela, amiga. A ver, ti non che parece que estamos como citando constantemente que... Meter gatos paso, pero quilos. Non, o título cambiaría yo na peza, transformaría algo, sabes? Bueno, xa está, é que todos nos influimos, non? Falaches co Elvi? Que che contou? Mola moitísimo. Bueno, xa comprendo que non é fácil dicirme algo, xa. Non sei, xa verei, entón. Mira, ti de momento a Xina pasa de contarlle nada, vale? Que xa verei que fago. Sí, querida, sí. É así. Bueno, seguimos en contacto, vale? Abrazo, bonita. Chao, chao. Chao.